Desde logo, foi moi enriquecedor. Non solamente a nivel humano, que a xente portouse estupendamente con nosotros, explicábanos e deixábanos participar, sino tamén a nivel de coñecemento. Coñecemos outras técnicas que antes non sabíamos. Los productos que hemos utilizado en la alfombra que hoy hemos confeccionado aquí en As Pontes son productos naturales, parte de ellos, porque estamos hablando de virutas, de productos secos, concha de berberecho, y entonces todos esos productos son naturales, pero teñidos. Entonces son naturales, pero nos permiten tenerlos almacenados y que esos productos los podamos utilizar para confeccionar un tipo de alfombra como es esta de exhibición. Unha intervención deste tipo trascende, eu creo que a parte cultural é máis un tema de participación cidadana, facer partícipa a todo o mundo da actividade. Nós, desde a nosa asociación, intentamos desvincular o carácter exclusivamente relixioso. Nosotros traballamos sempre como a carreira, 100%, tanto para podar a flor, como para facer a alfombra, e logo dá muchísima pena que chegues, o sea, que acabes reventado e ao pouco tempo que desfaigan. Nosotros falamos moitas veces, o que facemos a alfombra, que debía estar máis tempo exposta. Xa non digo máis, pero, por exemplo, hasta as 6 ou 7 da tarde dese mesmo día, tela para que a xente poida disfrutar dela.